Benvida a El Sinor. En El Sinor todo temos pechado por mor do vento. Non hai no mundo lugar máis venteado que El Sinor. Todo ten que estar dentro. A xente hogando o xardín. E é por culpa do vento irado. A ninguén lle prace sair fora del Sinor con tanto vento, semellante un grande exército ouveador que cercase el Sinor por unha longa noite. Por iso os del Sinor somos xente de pálida pel. Quen sae ao campo en el Sinor? Estamos en demasía xuntos entre as paredes antigas del Sinor. Aquí un home é el mesmo, e asemade unha grea de homes, uns donos de seu, criados outros. E cada quis que arrastra por cámaras e corredores os vagos pensamentos propios, as arelas, as inquedanzas e as iras, as ambicións, a luxuria e o medo tamén. Pero terás moita curiosidade, e aquí tes millores cousas que facer que aturarán a vella como a min. Por que non vas dar unha volta? Tes de esquerda a dereita a habitación das nubes, a habitación do azucre, a habitación do algodón, a habitación das chinches. Pero vai dar unha voltiña. Perdoe, e que hai arriba? Non podes subir arriba ata que non saibas que é o que se preguntan as fantasmas cando se atopan. Pero virás cansa, foi unha longa viaxe. Por que non vas con ela á cociña? Tes que alimentar os teus soños. Así que... ¿quieres ir arriba? Sí. Podes ir arriba si queres, que ela vai estar limpando. Eu quedarei aquí vixiando. Pensado antes. Eu o dicía polo teu ben. Non!